As Rías Baixas son un motor fundamental da economía azul en Galicia, un territorio onde o mar sostén un modelo produtivo social e cultural único. A pesca artesanal e o marisqueo son actividades esenciais neste modelo e son desenvolvidas por milleiros de profesionais que dependen dun medio mariño vivo, productivo e ben conservado. Son actividades que se desenvolven en espazos mariños de alto valor ambiental, moitos deles integrados na rede Natura 2000, e que require equilibrio entre o aproveitamento responsable dos recursos e a conservación do medio mariño. Este equilibrio enfróntase a retos como as basuras mariñas, a contaminación, o cambio climático, as biotoxinas, as especies exóticas invasoras ou a presión sobre os recursos naturais. Para responder a estes desafíos nace o proxecto Mais Rías, unha iniciativa impulsada pola Deputación de Pontevedra que aposta pola sensibilización ambiental, a participación dos profesionais do mar e a valorización dos recursos mariños sostibles como base da economía azul. O proxecto Mais Rías xerou coñecemento técnico e científico sobre a sustentabilidade das Rías Baixas. Este traballo materializouse na celebración dun simposio técnico e na elaboración dunha publicación técnica digital deste encontro, no que participaron activamente 48 persoas, das cales 28 foron mulleres, reforzando a presenza feminina e pertencentes a entidades especializadas e profesionais do sector. Unha base de coñecemento compartido para avanzar cara a unha xestión máis sostible do medio mariño. A educación ambiental desde idades temperás foi outro dos piares do proxecto Mais Rías. Ao longo do programa realizáronse 9 talleres infantís, nos que participaron 236 nenas e nenos, achegándoos a biodiversidade mariña, o marisqueo e a importancia dunha xestión pesqueira sostible. Un contacto directo co mar e coas mariscadoras que permitiu aprender dende a experiencia. Este traballo completouse coa creación dun vídeo animado e dun conto ilustrado divulgativo. Ademais, celebrouse un concurso de debuxo no que participaron 105 escolares con 3 premios finais. Un investimento en conciencia ambiental que sementa futuro nas novas xeracións. O proxecto Mais Rías contou coa implicación directa dos profesionais do mar. Realizouse un taller de sensibilización ambiental no que participaron 20 persoas, maioritariamente mulleres e representantes de 7 confrarías, traballando a importancia das boas prácticas e da conservación dos recursos mariños. Paralelamente, estudantes de formación profesional do ámbito mariño participaron en 2 sesións formativas e visitas a confrarías e entidades pesqueiras. En total, 64 alumnos e alumnas, dos cales 27 eran mulleres, coñeceron de primeira man a xestión diaria e a explotación sostible dos recursos. 2 accións complementarias que reforzan o papel do sector e da formación na protección do medio mariño. Achegar a pesca sostible á cidadanía foi o obxectivo da 4ª acción do proxecto. Realizáronse 3 exposicións fotográficas en espazos públicos, 3 mostras de debuxos premiados e 3 eventos de degustación itinerante de produto local. Ademais, repartíronse máis de 200 pezas de material divulgativo e merchandising sostible e celebráronse 3 concursos participativos con entrega de 9 premios en directo. Un conxunto de accións pensadas para conectar co público xeral, reforzar o vínculo co territorio e promover un consumo responsable. O proxecto Mais Rías demostra que é posible integrar economía azul, conservación ambiental e desenvolvemento socioeconómico sostible. Un proxecto construído coa participación da investigación, do sector pesqueiro, da comunidade educativa e da cidadanía, para dar a coñecer a importancia da sostibilidade ambiental e socioeconómica das Rías Baixas como motor da economía azul en entornos da rede Natura 2000.